espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos á Caixa Negra da Nostromo, a este trineo espacial de traervos regalos fílmicos. Eu son Paco Cela, acompáñame Fer Liñares. Hola, moi boa noite, moi bo Nadal a todo o mundo. E Paco Cortez Fucolobán. Que... Ho, agora teño unha ametralladora. E hoxe, como gran día natalicio, imos ter un especial de xoguetes no cine. E para comezar nese especial de xoguetes... Como un especial de xoguetes no cine? Paco, a min prometerasme un especial Die Hard. Sí, Paco. Veño cunha camiseta de John McClane. Oye, que verdade, os do podcast non están vendo, pero... A verdade que estafa, que dá gusto. Xito estafado. Dá gusto vernos. Estás falando desas dúas grandes películas. Dá gusto vernos hoxe, todo con Nadal aí, o co Fuco camisa do Grinch, eu co meu xersei aí que se vexa ben de Santa Claus, o aquí a corte co gorro. Bueno, antes de meternos en vereda e recuperando a nosa tradición de falar de películas que vimos nos últimos meses, vamos a cambiar por os xoguetes que máis ilusión nos facían cando éramos pequenos, ou o xoguete que máis nos gustou cando éramos pequenos. De todos xeitos, pero menos mal, porque estaba... Vadesme preguntar, perdón, Fuco, vadesme perdoar a interrupción, porque é unha cousa que esquecín, que quería dicir, empezar o programa, e antes de que nos metamos no tema, hai que dicir que cando gravamos este episodio, hai pouco que ocorreu. Vamos falar un pouco da actualidade. Hai pouco que ocorreu o derrocamento da familia al-Assad en Siria e gustaría compartir con vosco unha noticia que veu outro día, que resulta que entraron na casa a Bashar al-Assad e viron que tiña unha colección de pelis. E esa colección de pelis incluía Borat. Entón, claro, a min isto provócame sentimentos encontrados, porque toda a vida chamándolle dictador fillo de puta e resulta que era un dos nosos, non? Todo este tempo era un pero dos... non tiña ninguna del dictador, non? A outra de Sacha Baron Cohen. Pois non sei, sería vos a ver, a verdade. Cando hacía desclasifique o listado da biblioteca de Arasat, saberémolo. Pensei que historial de navegación a Caixa Negra da Nostromo. Pensei que ibas a decir, na actualidade morreu un CEO dunha compañía de seguros, tamén caeu outro multimillonario facendo un paseo pola natureza e morreu tamén o... Este final de ano está sendo o Death Note dos millonarios, sabes? O Death Note deluxe. Hostia, pero o do CEO boísimo, porque, quero decir, isto é como a peli de Michael Douglas, de que xa temos falado aquí, non? De un día de furia, un pouco, de que chega o fulano. Pero, en fin, continuamos. Bueno, volvamos a centrarnos. Fer, cal era o teu xoguete favorito? Eu teño que dicir, Paco, que estou, por un momento asusteime, porque pensei que ibas preguntar cal é o noso xoguete favorito como adultos. Entonces, bueno, non sei por onde iba a derivar este podcast. Pero hai unha resposta. Warhammer. Hai un lote delas. Bueno, dixen adulto, non adolescente. Bueno, Fer, cal é o teu xoguete favorito de cando eras pequeno? Bueno, eu sempre fun moito dos xoguetes, en concreto dos bonecos. E aquí, para min, o rei, teño que dicir que sempre foi o Action Man, non? Un pouco que podemos chamarlle un pouco, se cadra, a Barbie dos homes ciseteros, se cadra, o Action Man, non? Pero a min sempre me gustou porque eu, como bo rapaz nacido nos 80, pois era sempre moi fan do cine testosterónico con Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger, entón a mí molaba me coller eses monecos pois con eses accesorios de comando militar ou ninja ou
ou espía ou cousas así, poñerlos a representar pois esas aventuras, non? Que eu vía sempre no cine. E aquí vou vos contar unha cousa que miña nai sempre recorda con moita alegría, que é de que xa eu daba notas da miña inventiva, da miña creatividade, porque eu un día ela atopou que todas as batas estaban sen cinturón na miña casa, e a miña mãe toleando de que carallo pasou cos cinturóns das batas, tiña o seu que lles fixera unha tirolina xigante os Action Man para fuxir aí, non, dese imaginario edificio en chamas, non, que estaba aí a arder. Sabes que miña avoa facía xerseis para todos os Action Man dos primos. Que maravilla, que maravilla. Eso iba a ser para ver. Aí pola casa, mini xerseis de Action Man. Boa, imaginades vos Action Mans que sacasen unha liña Galicia, aí en plan a lareira dos Action Mans. Action Man contra Altri. O gancho de colgar os cochos de Action Man. Doutor X quere rapando bestas. Por certo, O doutor X quere montar unha fábrica de papel no Ulla, pero Action Man chega cos seus manifestantes do bloque. Por certo, que o doutor X, que efectivamente era o malo de Action Man, eu recordo un a vender que había que nunca o tuven eu, ese doutor X, pero que tiña un botón nas costas e berraba. Con ese botón... Había un... Pero escoita. Que tiña un brazo prensil. Pero escoita, na caixa puño tiña escrito aprieta el botón y escúchalo gritar de dolor, non? Que era o que nos gustaba os nenos dos 90, non? Aí que berraran coador. Yeah. Eu tiña un Action... Eu tiña un Dr. X. A mí nunca me compraba un Action Man. Compraba un Dr. X e o meu Dr. X era un Dr. X víctima dunha edición ás pallas. Por qué? Porque o tipo tiña unha man biónica. O sea, era todo normal, pero unhas súas mans era robótica. Tiña unha man e tiña unha robótica noventera. Tiña un sistema na man que tú dabas e apretaba cousas. Pode ser, xa non me acordo de tanto. Pero, bueno, teño que confesar unha cousa. Eu teño dúas irmás, máis ou menos da miña idade, entón máis ou menos bueno, unha literalmente da tua idade. Sí, porque xemelga, e as miñas irmás tiñan un montón de Barbies, pero non tiñan un Ken. Entonces, tomaban prestado o meu, bueno, vou non confesar, eu xogaba con elas a que o meu Doutor Maligno era o interese amoroso de alguna das súas Barbies. E xogábamos con as telenovelas que flipas. Sí, señores, o meu Doutor Maligno tiña a mellor profesión do mundo. Doutor Maligno non, o Doutor X. Bueno, X, joder, bueno, pasamos los 1.000 millones de dólares. Ao malo de Inspector Gadget, hai que dicirlo. É verdade. Sí, a garra era, creo. Bueno, Paco, cal era o teu xoguete favorito de pequeno? Bueno, eu a verdad que considero que fui un neno moi afortunado a nivel de xoguetes, porque tiña moitos, ainda me puxen antes a recapitular, por exemplo, que eu tiña prácticamente unha vila inteira de Far West, porque tiña o rancho, tiña o forte, tiña a familia Inda, tiña o salón, tiña a oficina do xerif, é dicir, tiña moitas cousas. Pero que ocupen un lugar no meu corazoncillo tamén por horas que lle botei, sin dúbida, son os Micro Machine. Acordadevos aqueles coches super pequenos, que se chamaban Micro Machine, que había de todo e viñan con escenarios guapísimos. Eu tiña dous que recordo especialmente. A base secreta de Micro Machine, que viña cunha especie de gran foco que disparaba misiles, que volaba a saco, que disparaba, o sea, os misiles eran míticos xoguetes. A ver, claro, ahora non lanzaba misiles que non eran, dirás, por eso eran uns dardos Nerf ou algo así. Non. Eran misiles de plástico rígido. Metía unhas tollinas que flipas, o sea, estamos falando dos anos 90. Os xoguetes, era todo isto era casi pre-Unión Europea, se me apuras, e os xoguetes montaban. Os xoguetes eran terribles. Entón, era esta base secreta que para compensar ese cañón tan guai apenas traía vehículos, que eran a gracia dos Micro Machines, ainda que traía un tanque super guai, e despois tiña unha cidade que viña dentro dunha, é moi raro de describir, viña dentro dunha furgoneta. Por fora era como unha furgoneta, un camión, que parecía un camión normal para xogar, escala pois de móvil ou algo así,
pero se o abrías, desplegabas unha macrocidade da hostia con rañaceos, con autoestrada, con un montón de rúas, con coches así. Tampouco tiña moitos, viñan 2 ou 3, pero que che valían para facer persecucións e movidas. E teño que dicir, eu creo que isto Vai xogar ao son o único GTA, friki que o facía. vai xogar ao GTA digital. Non exactamente, pero dicía Fer antes que el xogaba cos seus xoguetes e representaba as pelis que vía e tal, eu tamén, eu vía, xa de neno vía as pelis de tiros e tal, entón representaba todo iso, pero moitas veces tiña unha planificación casi de cineasta, porque dicía, claro, cada escena ainda que facer dunha forma distinta, ten a súa propia a súa propia metodoloxía. Entonces, por exemplo, xogaba toda a historia con playmobiles, pero cando se trataba de facer persecucións, como tiña moitos máis coches en Micro Machines, esas persecucións eran en Micro Machines, pola cidade de Micro Machines, e despois, cando acababa con eso, continuaba a historia cos playmobiles. Era como, sabes, Ostras, Fuku. pasar de un... Chega a de durarche, imaxe real a... chega a Eres durarche, o creador do multiverso. chega a durarche a infancia un par de anos Algo máis e fas Dogma fas aí cine Dogma cos Micro Machines aí de... Pois sí, a verdad que son un xoguete que teño moito cariño, aínda algo de ter pola casa. E hai que mencionar, como fan de Star Wars que son, que foi das primeiras franquicias que debeu ter un acordo con Lucasfilm, porque había moitísimas cousas de Micro Machines de Star Wars, se vos acordades, o Falcón Milenario, naves do Imperio, soldadillos do Imperio da Rebelión. E hasta creo recordar que debeu ser unha línea bastante habitual o tema de franquicias cinematográficas, porque había Micro Machines de Predator, o noso amigo Álvaro, hola Álvaro, que seguro que nos estás vendo, tiña na súa casa, acórdome que era un chisme que a cara de Predator que se abría e era como a selva da primeira peli viñache con Chuache e co Predator, era algunha franquicia máis, que eu digo, a quen se lle ocurriu facer un boneco infantil? Porque ao final Micro Machines sí que era moi pa nenos, non era ese mítico rollo así de figuras de colección para adultos e tal, de Predator, que probablemente sexa a peli menos infantil e que menos nenos deberían ter visto da historia. Bueno, porque daquela... Fer, cando edites isto a posteriori, podes ver canto vale en eBay ese obxecto, porque Sí, a mellor a 2.000 euros. A cabeza de Predator, aí pa que o noso colega Álvaro aí amañe aí as navidades. Sí, era como a máscara. Álvaro, por favor, se nos estás escoitando, deixanos unha foto en comentarios. Nunha das, Se ainda tes, e se non a tes, busca. Nun dos postos de camisetas de Sitges había Micro Machines e había a furgoneta de Chewbacca. Por qué? Bueno, pues era a furgoneta de Chewbacca. Digo eu que cando chegaban á Terra terían que moverse igual. Claro, porque Chewbacca terá que traballar para ganarse a vida en globo ou algo así, entón tiña unha furgoneta. Eu que sei, é canónico. Bueno, eu vou vos contar que o meu xoguete favorito de cando era neno chamábase Mr. Musculoso. Home. E era un bicho, era unha especie de boneco que tirabas por el dunha esquina e do outro e estiraba. Teño moi bon recordo del, pero duroume pouco. E duroume pouco porque, a ver, un chaval de Triacastela con un irmán porque pequeno... Porque estirases demasiado. No, pero veume a curiosidade científica e dixen, hasta que onde? terá por dentro que terá para por estirar dentro? tanto? E apuñalei no repetidas a curiosidade científica foi o que teña dentro comes. No, espera, esa é outra historia. Estos son historias paralelas. O doutor Mengele, o doutor Mengele do Mr. Músculos aquí. Eu apuñalei no repetidas eu veces para ver que Paco é veciño dos das bestas, estaba que se anima cando francés. Te aburro, Mr. Músculos. Te aburro, Mr. Músculos. Eu apuñaleno varias veces con un coitelo e descubrín que dentro tiña unha especie de superglue. Claro, despois non se puido volver a usar. Pero o meu primo do páramo descubriu tamén que se o metía no forno uns minutos estiraba máis. No forno, hostia. Claro, no forno da cociña. O tema é que se olvidou a Mr. Musculoso metido no forno da cociña hasta que ardeu. Literalmente o Auschwitz de Mr. Músculos, entre os experimentos médicos e metelo no forno. Auschwitz-Birkenau A familia é conocida por erradicar a Mr. Musculoso da faz da terra. Madre mía.
Do O Mister... sea, eso, o único parecido que escoitar alguna vez na vida é cando Bart Simpson mete un boneco de James Bond no microondas. Sí, pero o microondas do rural é a cociña de ferro. Estoy dicindo, la cociña de leña valerá igual que no forno, non? Aí, tirando aí para dentro. Señor Bond, nota como se quentan os meus pés tamén? Este músculo tiña tamén o malo, que era este vermello que estaba feito como de... como se fora de sabedes estes sacos de sementes que se quentan no microondas e tal? Sí, sí, para dolores e tal. Sí. Pois estaba como cheo de ese tipo de sementes e ti facías baleiro cunha bomba, entón logo, pois, facías formas con el, non? Estaba bastante ben pensado. Despois ti aquí como unha válvula que lle dabas e soltaba e volvía a forma original. Estaba bastante ben pensado ese couso. Ese ao mellor houbera sobrevivido ao forno. Non sei eu, sí, imaginaste que fai palomitas, tío, que ten aí dentro, que ten en millo, plop, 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 plop. Bueno, volvamos ao que nos dedicamos, que é o cine, e como son un tipo egocéntrico, estou na lista dos malos de Papá Noel. Eu quería contarvos que tamén foi a última película que vin, de feito, puxen ya esta tarde aos nenos no traballo, e é que vin Red One, Código Roxo, unha película maravillosa. Esa é a secuela de Rogue One. Non, é Red One, é unha peli maravillosa protagonizada por La Roca e Chris Evans, acompañados por Lucy Liu, que dices tú, Lucy Liu segue facendo películas? Pois sí, fixo isto. E o planteamento é, Chris Evans é un malo, un chico malo, que ten habilidades para encontrar xente, estafar xente, roubar, etc. E a ver, sería a segunda vez que fai de malo despois de facer do Capitán Imperialista América. Por favor, poñen aquí cortilla música soviética. A Chris Evans lle encargan encontrar algo, dicir, bueno, unhas coordenadas GPS nun sitio, e, sin sabelo, participa no secuestro de Papá Noel, porque Papá Noel é de verdade. Entón, Lucy Liu encárgalle a La Roca que encontre quen secuestrou a Papá Noel e liberalo. Pero que La Roca está en plantel de Papá Noel, La Roca xa é... La Roca xa traballa para Papá Noel. Papá Noel. Que digo sempre das películas de La Roca, vetadas neste podcast. Non existe ese señor. Porque La Roca é un elfo, non é que sexa un elfo, é que o elfo é como a CIA de Papá Noel. Eso. É o ELF. O ELF. Exacto. Eso está ben tirado, a mí fíxome gracia esa parvada de... Sí. Teñen unha aventura mítica destas de... como unha buddy movie entre La Roca e Chris Evans, na que se enfrentan a uns bonecos de neve xigantes violentos, se enfrentan ao irmán de Papá Noel, que é o Krampus, e para conseguir os seus obxectivos o La Roca ten un brazalete que altera a realidade. Entón, entra nunha xoguetería que además sirven como puntos de viaxe entre sitios, porque todas as xogueterías están interconectadas co Polo Norte no seu cuarto de limpieza, e con esta cousa que ten no brazo fai que os Micro Machines medren a tamaño normal e sexan coches de verdade, e convirte un chaveiro de polo nun polo de verdade para putear uns cans. E unha pregunta antes de que continúes. Eso significa que hai unha gran que neste universo hai unha gran conspiración de xogueteiros para que non se descubra a súa conexión con Papá Noel? Sí e non, porque Lucy Liu ten unha especie de... que pasa cando pensa unha xoguetería? Non chegan a tanto, non chegan a expandir tanto o mundo. Lucy Liu é a jefa dunha especie de
digamos que o Elf é a CIA do Polo Norte e Lucy Liu é a coordinadora de defensa contra os problemas mitolóxicos. Se tes un problema mitolóxico, Lucy Liu desplega a todos os seus agentes para erradicalo. Non vou dar máis pistas, pero aparecen outros seres mitolóxicos polo medio. Moi divertidos. Que pasa con... De feito, hai un momento no que se ven rodeados e La Roca dun peto saca. Sabes estos bonecos que son uns robots que hai nos moito no Tiger, que lle das uns botonciños e fan así? Estes que Como boxean, que pelean. non? Que boxean. Pois saca dous boxeadores robots, falles medrar e dice protegednos. E ves que os robots gigantes boxean coa xente. É unha peli familiar moi divertida. A verdade é que vela enseguida, podela ver con calquera idade que a disfrutan igual e mítica peli de Nadal para pasar o rato. Non sei, Fer, que opinas desta película? A min gustoume bastante e ademais gústame que mantén unha peli de acción que está ben, sen moitas pretensións e gústame moito que mantén bastante ese punto de vista inxenuo que eu creo que debe ter unha peli infantil, especialmente cando é sobre o Nadal, non? Porque, por exemplo, Chris Evans, que é un sinvergüenza, un borracho, un delincuente internacional, sin embargo, jódelle cando descubre que está na lista dos malos de Papá Noel. E non quere estar aí. Sí, eso, pues, ese tipo de cousas están moi guais, non? E despois non estou seguro porque non o mirei, pero pareceume que Papá Noel é John Malkovich, non? Hola, son Fer en postproducción. Non era John Malkovich, era J.K. Simmons. E direi que é unha das pelis que de xeito máis interesante explora o tema de que Papá Noel sexa capaz de percorrer todas as casas do mundo nunha noite. Penso que ten un xeito moi interesante de abordalo, non? Porque o normal sería, bueno, pois Papá Noel é mago, o sea, ten maxia e xa está. Pero aquí mola como teñen un plan de actuación que fixeron todo o ano, non? Entón, en tal casa teño que botar non sei cantos segundos, en tal casa non sei que, e cando ves actuar é como moi espectacular, non? En plan de... É capaz de saber que neno está dormindo en cada momento para ir á súa casa. Sí, eso é, ten como un... parte da cualidade de Papá Noel é saber a que casa pode ir seguinte, non? E cousas así. Non sei, é como interesante. Un dos temas que abordan é que Chris Evans di, pero non tedes un sub-Papá Noel, un vice-Papá Noel ou un equipo de Papá Noeles de emergencia. E dice, no, só pode facer Papá Noel que ele é o que sabe en que casa entrar a cada hora e con que superpoder entrar e tal. E dice Papá Noel, eu cada noite de Nadal consumo 500 millóns de non sei cantas calorías, mentres como unha pila de galletas. Sí, porque eso tamén mola, que ves o gimnasio de Papá Noel, e ves o tipo facendo aí exercicios aí para adestrar, para repartir os regalos. Eu poñolle todos xeitos unha nota negativa, non por mal, senón por, para min, oportunidade perdida, que no cartei da peli e o inicio da peli preséntase un personaxe con moitísimo potencial que logo nunca se usa, que é García o oso polar. Ai, o oso polar, García o oso polar, sale no trailer e sale 2 segundos. Personaxe ultra carismático, con moitísimo potencial, que sale nada na peli, e dame moitísima pena porque a peli gustoume, pero eu vina pensando que eran Chris Evans, La Roca e un oso polar repartindo hostias para salvar o Nadal. Claro, faltoume un componente. En riba, cando vexo que se chama García, oso polar, a min dá unha risa, tío, porque o nome que menos lle pega un oso polar, seguramente... Non sei se era García na versión española ou en Estados Unidos lle poñerían García o oso. A ver, non o vi en inglés, pero estou convencido de que en versión original ten que ser García tamén, non? Sería... Porque ademais García é como apelido moi estándar hispano, non? De que eu creo que o oso polar poño un nome en español aí polas risas, non? Eu vexo un pouco así. O oso polar é mexicano en Estados Unidos. Sí, eso. Eu gustárame máis a de que comentei o ano pasado,
a de que Papá Noel era John Wick, que lle pedían salvar, un dos deseos era salvar a súa familia, entón viña John Wick a pegarse cunha pila de ladróns. Sí, o que Bueno, pasa que... perdón, pero non pensades que... O sea, mólame esa idea. O que pasa que eu penso que xa demos un pouco a volta e as pelis de Nadal nas que Papá Noel reparte hostias ou é malo ou vai de putas ou cousas así, penso que xa están moi vistas, que xa chegamos a un punto no que vale, xa pasou a moda e esta peli, sendo un pouco original, Papá Noel é Papá Noel. E vale, ten músculo, se vai ao gimnasio e ao final é unha especie de... Sí, pero é Papá Noel, non? É eso... está guai. De feito, unha das cousas, un dos motivos polos que Papá Noel é secuestrado é precisamente a envexa que lle ten, pois, o que veremos que será o malo, precisamente na fe que aínda ten na bondade, non? Dos nenos e da xente en xeral. De feito, a min defraudoume porque eu pensei que sería xente enfadada con Papá Noel porque non aceptou o regalo preparando unha vinganza. O sea, xente super normal que se autoorganizou para dicir quero saber onde está Papá Noel para jodelo. E non, ao final é un ser mitolóxico. E tú dis, va... Por certo, moi fan da casa do Krampus e da casa do Krampus. E do trineo do Krampus. E do trineo do Krampus. O sea, o todo do Krampus mola. O Krampus é unha especie de vikingo o sea, está guapísimo. É unha especie de colexo maior cheo de gañáns a casa do Krampus. E de feito teñen xogan a darse de hostias. Sí. O xogo a hora da cea na casa do Krampus son os torneos de hostias rusos, estos de que se pegan unha bofetada, sabes? A ver quen gana, sí, maravilloso. Sorprendeume bastante para ben esta peli, pareceume moi divertida e para ver con nenos e tal e caralluda e ben. E bueno, para que os nenos acaben xogando a ver quen dá mellores hostias. Pa unha vez que acerta Netflix, pois vamos tamén dar aí un pouco de... Creo que é de Amazon Studio. De Amazon, bueno, pois logo retiro dito, logo Netflix sí que sen acertar. Bueno, Paco, ti que biche? O sea, ti que nos recomendas sobre bonecos? A ver, eu vou ir bastante máis atrás no tempo, porque vou falar dunha peli dos anos 90. Teño que recoñecer dese programa veño con cero chuletas, porque estou sen internet, de feito, a miña conexión é máis precaria que de costumbre porque estou cos datos do teléfono móvil, así que non podo ni siquiera finxir que teño idea das cousas que digo se vou mirar así de estrangiz os datos que me faltan da peli. Así que simplemente vou arriscar dicindo que dos 90 que les soa que pode ser do 98, 99, pero tampouco estou disposto a afirmalo rotundamente, que se chama Pequenos Guerreiros. E Pequenos Guerreiros é unha peli que tivo moito éxito na nosa xeración, ou eu non recordo así, porque recollía moito dos nosos soños, das cousas que nos podían molar cando pensábamos nos nosos xoguetes, que era a idea de que os nosos xoguetes están vivos cando non estamos mirando para eles, que os nosos xoguetes teñen unha certa vida autónoma e que incluso podemos chegar a desenvolver relacións de amizade con eles. Isto é unha peli de imaxe real, cuns efectos especiais bastante guais para a súa época, na que unha serie de bonecos cobran vida, están vivos, non me acordo moi ben por qué, pero creo que ten que ver cun chip que técnicamente les teñan que poder falar e tal, un chip pero que están dotados de desenvolvemento militar. Rouban un chip militar de inteligencia artificial. Exactamente. Os bonecos acaban tomando vida e hai dous bandos, porque son uns bonecos específicos que son directamente como nunha saga, pues, ten unha historia propia, teñen lore estes bonecos. O sea, dentro do universo da película, estes bonecos están sacados dunha historia. Os bonecos son avatar. Sí, na que representan exactamente un planeta de criaturas alienígenas e os humanos enviados a colonizalo. Técnicamente, creo recordar que os humanos tiñan que ser os vós, pero na película danlle a volta os humanos son, o sea, os bonecos que representan humanos. Estades seguros de chumos imperialistas? Estades seguros de que é así, porque eu sei que sei que é verdade que os malos son alienígenas, pero non é máis como que é o que di Foucault. Os humanos non son soldados normais, non me sona que sexan soldados. Os humanos son soldados normales.
E os Sí, son aliens soldados, sí. é que eran dous diseñadores de xogos de xogos para nenos. Había un que era como o flipado, o idealista que diseñou os aliens Os por gorgonitas. dicindo estos Os aliens, gorgonitas. os gorgonitas desean aprender, entón van a aprender cos nenos sobre o mundo e tal. E despois había un que era máis cripto bro que dixo, bueno, pero hai que meter unha contraprestación que sexan violentos e que os queiran matar, e o jefe, o CEO, dixo, eso, eu quero que haxa un Action Man que mata a estos bichos. Eso é. E poden falar, Bueno, no, isto, además a escena e poden falar como no anuncio, dice, no, isto é un anuncio. É dicir, pois eu quero que falen como no anuncio, é o que prometiche. E aí é cando roban por resumir un pouco a historia, estes bonecos empezan a enfrentarse de verdade, porque claro, están vivos, e o seu enfrentamento, os alienígenas simplemente buscan a paz, é dicir, eles queren que eles en paz e queren vivir libres, e depois teñen como un mito dun lugar que sería unha especie da súa terra prometida, digamos, un lugar onde eles poden estar tranquilos e tal, e mentras os militares o único que queren é destruílos. E basicamente a película é a mítica peli protagonizada por rapaces adolescentes, máis ou menos, que se ven implicados neste combate de dimensións levemente galácticas, porque son bastante pequenos e tal, pero lían bastante. Acórdome de dous momentos estelares da película que sempre me apetecía comentar. O primeiro deles é a frase super guapa que teñen os malos da peli, os militares, que a de non habrá piedad para nadie, que o repiten así varias veces, é a muletilla desa película. E a segunda é que teñen un detalle moi gracioso, que é o momento no que os protagonistas e os bonecos alienígenas están parapetados na casa para que non os ataquen, e os robots, os militares que están fora, os bonecos militares, asedian a casa e empezan un mecanismo de guerra psicolóxica e poñen uns baffles enormes que non recordar que son as Spice Girls. As Spice Girls. Ou algo así, non me acordaba. Polo barrio para que se rindan. Que é como un rollo super noventero. Por eso me acordo que a peli debe ser así de 98-99 porque, joder, se as Spice Girls están petando para aparecer na peli, era máis ou menos esa época. Parodianos no Simpson, cando tamén está o señor Bart chegando nun tanque, vai poñer a cabalgata das Valquirias e ten as Spice Girls que é a cinta de Smithers. Desta peli hai unha parte que a min sempre me gustou moito, non? Porque, claro, como dixeches ti, o problema que teñen é que o chip é moi potente, aprenden, empezan a facer cousas, non? Que exceden, digamos, o xogo, non? Pero mólame sobre todo unha parte na que atopan unhas Barbies. Cando xa se fan os donos da casa, os xoguetes, atopan unhas Barbies, e claro, as Barbies son xoguetes normais, eles están como flipados en plan de, madre mía, pero as mulleres estas están lobotomizadas, aquí non responden, e opéranlles, métenlles como o chip as Barbies e fan aí como un comando feminino de Barbies, aí que está... Eu desta peli teño que decir que decías, buah, están moi ben feitos os bonecos. Sí, están moi ben feitos os bonecos, porque a peli de Pequeños Guerreros é de Joe Dante. Joe Dante é o señor que nos trouxe tamén os Gremlins e é un dos grandes mobilizadores do stop motion e das criaturas para nenos da época. O sea, estamos ante unha peli que non recordamos tal, pero era unha gran produción para nenos. Era un... A mí me gustou moito. Hai moitos anos que non a vexo, pero creo que podería ver con moito gusto. Eu creo que unha peli a reivindicar. Eu tamén fai tempo que non a vexo, pero eu penso que está moi esquecida para o guai que estivo e para o éxito que tivo no seu momento, porque esta peli non se pegou hostia, esta peli fixo pasta e vendeu moitos bonecos. De feito, claro, hai unha cousa desto que quería comentar. Eu tiña un dos malos, acórdome. Mira, dos malos, quen serían os malos aquí? Os militares ou... Dos militares. Os militares. Sí, o meu veciño tamén tiña o general, que ademais, joder, o nome non romperon nada a cabeza, que se chamaba Chip Hazard, que sí, é certo. Que en inglés significa literalmente chip arriscado. Quero dicir que non romperon a cabeza.
non se mataron. Pero o que vos iba a contar é que este verán estuve en Islandia. Estaba eu ali cuns compañeiros e tal, e todos, guai, Islandia, que guai, non sei que, a paisaxe, a arquitectura, non sei que. E en que me fixei eu? Que nunha tenda de tebeos, aí estaban no escaparate os gorgonitas a vender. Hostia. Wow, e non os compraches. E eu ali, oh, mirade, eu dixen, mirade os gorgonitas, e nin Dios tiña puta idea de que estaba falando eu ali, eu todo emocionado por ver os gorgonitas ali de... Non merquei os gorgonitas, xa era caro o dabondo o país como pa enriba andar gastando cartos en figuras de colección. Que te paren en aduana por tráfico de gorgonitas. Te imaginaste, tío, parante outra frente a máis aos gorgonitas. Aí de... Sí. A peli a mí faise eso sí un pouco escura ás veces, non? Eu cando a vin de neno moloume moito, pero había partes que eran como moi serias, non pensades que... A ver, ao neno acojonaban claro, por é un momentos. pouco, eso me refiro. É o rollo de Joe Dante, os Gremlins igual. Eso, sí. Quer dizer, eran estas pelis das que temos falado de que ten para nenos que teñen un grado de escuridade e de medo que xa non se fan. Sí. Que con 6 anos vías isto acojonado, en plan, joder, cos bonecos van... Cando se fan ca casa e cando poñen aí fan aí a redada para topar os gorgonitas e tal, esa parte un pouco acojona un pouco de neno. Despois sí que é verdade que digamos a batalla final é un pouco un despelote, non? Pero bueno, para mí moi recomendable. Dá un pouco de pena que este tan esquecida, a verdade. Bueno, Fer, tú que nos vas a recomendar entón? Bueno, eu tamén vos vou traer un moneco desta volta vai ser un peluche, non? Este peluche non é outro que o osiño Ted da peli homónima, non? Ted, para que non a coñeza, é unha peli de cando Seth MacFarlane, o productor, o director, un pouco o líder detrás de series como Padre de Familia, Padre Made in USA, este tipo... Community tamén é del? Pois non sei. Non me sona, a verdade. Eu sei que é del as dúas... Festa de salchichas é del. A verdade é que non, bueno, pegaríalle que fora del, pero a verdade é que non o sei. Ora, son Fer de novo. Non é de Seth MacFarlane, é de Seth Rogen. Pero foi unha época na que lle deu por tratar de facer pelis de imaxe real, non que cando fai 1000 maneras de morder el polvo, a peli esta do oeste, ou as dúas pelis de Ted. É un pouco co seu selo, non? Pelis pois con personaxes mal hablados, con chistes bestias, e con moitas referencias a televisión e películas dos 80 e dos 90, igual que Padre de Familia, non? Esta peli teño que dicir que non gusta tanto, a mí pareceme que está bastante ben, pero sí que é verdade que é un produto moi inferior ao que pode ser Padre de Familia, por exemplo, quero dicir. Chegaron a poderlle unha serie de Ted. Precuela. Sí, hai unha serie precuela de Ted, con Ted Osiño no instituto. Buah, non vou falar nunca dela. Non, tampouco merece pena vela, pero é un dato. Sabes que serie sí que é de Seth MacFarlane? Esta de Orville, que é como unha especie de parodia de Star Trek. Ah, sí. De Star Trek, no. Sí, xa se calé. Pois esta película vai de... Eu penso que é unha especie de soño que debeu de ter Seth MacFarlane de neno ou algo así, porque colocadísimo. É como un neno dos 80 que el ten o seu osiño de peluche. El, pois, ve pasar unha estrela eu non recordo se era unha estrela ou como... Sei que pide Sí, era unha estrela fugaz. Unha estrela fugaz, non? E pide un desexo, o seu desexo é que ese osiño cobre vida e sexa o seu mellor amigo, non? E o desexo, pois, concédeselle. E o osiño, pois, cobra vida e é un neno como el. O tema é que isto é a premisa da peli, que a mí encántame, pareceme feito dos mellores chistes da peli, non? De que o tipo, claro, un osiño de peluche de repente con vida nun mundo, pois, no que a priori non existe a maxia. Entón, claro, saen todos os periódicos, vai a televisión a facer entrevistas, non sei que, pero como di a película, pero como a todo,
pasados 2 meses, a ninguén lle importaba xa un carallo, non? En plan de, pasou a novidade, xa todo o mundo sabe que este oso existe, e xa está, xa non lle importa a ninguén. E o osiño, pois, medrou con este neno, a vez que el, e foron sempre os mellores amigos, e fast forward o futuro, onde, o sea, o presente, onde este neno xa é un adulto, que está interpretado por foisame agora, como se chama o actor de Transformers, o de Dolor e Dinero, Mark Wahlberg. Mark Wahlberg, que é un home, pero bueno, este tropo que hai tanto na comedia americana do home que quere non inmaduro. Quere vivir toda a vida fumando porros e xogando a O PlayStation. sea, non inmaduros desde o punto de vista infantil, é un pouco máis como que quere manter o estilo de vida juvenil, non? El está moi cómodo, pois, bueno, pois eso, empregando o tempo libre de fumando petas co seu colega osiño de peluche, e non avanzando, digamos, na vida, algo que lle, pois, provocará conflictos co seu interese amoroso, que neste caso é Mila Kunis. Por certo, o osiño que lle pon a voz o propio Seth MacFarlane, igual que fai en Padre de Familia con varios personaxes de feito. A peli está moi guai, é un pouco, non ten un gran hilo argumental, porque sí que é verdade que pola metade da película veremos que hai un secuestro e tal, pero é moito máis como viven a vida este tipo, non? Os problemas que ten, e como el, bueno, pois o tipo que vos dicía, non? Unha persoa de 30 anos, pero que, bueno, que ten un traballo aí no que non pode evolucionar, pero el confórmase con el, pois fumar porros, ir a festas, e o tipo, pois, certa obsesión cos mitos dos 80, non? Porque hai unha, en especial, ca peli de Flash Gordon, neste caso, sí, polo motivo que sexa. De feito, hai unha parte moi mítica. O osiño tamén é outro crápula, o osiño mete coca, o osiño emborráchase, é unha parte di tacos a mansalva. O osito miñanco é o oso vicioso original. De feito, hai unha parte, non, do oso, que o oso se queixa de que, joder, de que un peluche non ten pirola. É unha cousa da que se queixa o oso porque el quere foder. Claro, o oso di, joder, eu mandei unha pila de cartas a Mattel para que se fagan cargo deste problema, pero non me... É un chiste que despois reciclan en Barbie. Hai esa parte na que ten que estar, non me acordo exactamente en que sitio, pero o actor que fai de Flash Gordon organiza unha festa, entón eles non dubidan e van á festa de Flash Gordon, e hai unha parte moi guapa na que están meténdose coca con Flash Gordon, e os tipos están como o osiño máis Mark Wahlberg aí como flipando de, boa, tío, nos estamos metiendo rayas con Flash Gordon, el mejor día de mi vida, ¿no? É a cousa que poden aspirar. Sí, nunca mellor dito. Mira, nunca mellor dito. Eu non sei se é da primeira ou da segunda peli, pero hai unha das escenas que me parece máis profunda e coa que me sentí moi identificado, e é que o dono do oso está tendo unha cita. Entón, ves que hai unha tensión sostida durante toda a cita, dices, boa, estará salindo mal a cita, non se gustarán. Estaste creando tú na túa mente a idea de que pode estar pasando. Entón, o tipo acompaña a muller á porta da casa, ela despídese, e cando ela xa está dentro e pecha a porta, o tipo solta o peido máis largo que oí nunha película e dice, menos mal que ya se ha ido. Que é un chiste de mierda, sí. Pero pareceme desas cousas que tú estás pensando que vai vir por outro lado e en realidad é que o tipo estábase cagando. Que ese o humor básico de toda a vida que todos queremos, verdad? Gústame moito tamén cando o oso, pois, acompañando o seu colega neste plan de madurar e de crecer como personas, decide ir buscar un traballo por primeira vez na súa vida. Entón é gracioso ver o osiño de peluche facendo entrevistas de traballo e cousas así, non? A mí a peli funciona, a mí eso sí, tenche que gustar o humor Padre de Familia. O humor de que tenche que facer gracia cando hai cousas que pasan porque sí.
Cando o mítico humor de isto é máis tenso que o día que me esquecín de como sentarme, non? Pois ese tipo de humor de Padre de Familia, se che mola, eu penso que a peli está divertida. Despois hai unha segunda parte, comentaba aquí a corte, que para min está moito peor, porque penso que cae moito máis no sentimentalismo, e a segunda parte sí que é moi Pinocho, xa, de un pouco, porque é un pouco como dun xuizo do osiño loitando por ser recoñecido como persoa, digamos, non? Unha cousa así, que non renuncia El a hombre ser, bicentenario. que non renuncia a ser bestia, nin a... Pero, bueno, para min é moito máis coñazo, porque non me interesa un carallo isto, eu quero ver o oso metendo coca con Flash Gordon. Cando Pero me fagamos dicindo que películas é de unha peli abogados, que é a mítica peli de litixios do cine americano. claro, cando fagamos unha peli de xuicios no cine, falamos de Ted 2 e de El Joker 2. Foliada a Dios, recordemos. Foliada a Dios. Foliada a Dios. Pois eu quero falarvos. Todos conocemos a Chucky, o boneco diabólico, verdad? Home. Pois fixeronlle un Fase remake. con dos anos. Pois que vas a decir, pois en realidade non se chama Chucky a peli. No, pero aí fixeronlle, pois non se chama Non Chucky, se chama Chucky. Pois fixeronlle un remake en 2019 e decidiron que Chucky, o boneco diabólico, nese remake de 2019 iban a facer un cambio de lore e resulta que, creo que en Pakistán, poñamos Pakistán, hai unha fábrica de xoguetes. E están fabricando ese neno con peto tan tal, con frases e tal, que leva unha inteligencia artificial dentro e entón coordínase con todos os aparellos da túa casa e funciona como xoguete e como defensor do neno, en plan, pois se ven un extraño a falar co neno actúa, chama a policía, etc. Non? O caso é que a primeira escena é que está nesta fábrica, un dos que cose bonecos está hasta os collóns e programa un Chucky para que sea o Chucky loco, homicida e este zumbadísimo e tírase desde a fábrica, desde o teito da fábrica e suicidas. O Chucky loco é metido dentro dunha caixa de Chuckys normais e chega á familia do neno, que non sei se chama como na peli original, pero po caso. Entón, que ten de curioso esta película? Que o Chucky prográmase defectuosamente para defender ao, digamos, Andy. Entón, como o gato arrabuña a Andy, o Chucky volvese tolo e despelexa o gato e mátalo. Hai un veciño que se mete con el, entón vai e mato. De formas moi graciosas, porque claro, pode controlar, imagínate, controlar o ascensor, pois espétache o ascensor. Controlar o microondas, pois férveche tanto o chocolate que estás facendo que te queimas por dentro, ou algo así, sabes? Entón, Hostia. toda a peli é ese Chucky descontrolado. Perdón, pero que me deu a risa porque acabo de imaginar unha peli que fose Chucky meets Destino Final. Un pouco así. É un pouco eso, porque os guionistas chegaron a un argumento que me parece normal e é nadie lle pode ter medo a un boneco que lle arrancas a cabeza, que lle das unha patada, joder, por moito que leve un coitelo, aínda que te pille despistado o puto boneco, é un puto boneco, joder. A ver. Isto é como o mítico tuit este sobre o ciberbullying. Pero que carallo é o ciberbullying? Apaga o ordenador e xa está. Un pouco eso. De feito, anos despois fixeron unha peli que se chama Megan, que é o mismo conto cunha boneca, que é unha nena actriz. É moi gracioso porque súmanlle a mesma historia que Chucky o remake, pero con unha tipa que fai cabriolas e volteretas. Non sei se vistedes esta película de... Non sei se vistedes esta peli de Chucky remake. Non? Eu de Chucky solamente vin unha das últimas que se fixeron antes dese remake, pero que xa vendían tamén como por unha especie de reboot. Sí. E, atención, vin a moza de Chucky na TVG. Home! Sí, dobrado ao galego. Un clásico eso, a moza. Era a moza ou era a noiva de Chucky? Igual era a noiva de Chucky. Pero solamente me acordo de cando se carga os tipos que están fodendo co espello que está por encima da cama. Eso teño eu en digital. Se algún dos nosos espectadores
algún día quere facer unha Discord party de ver pelis de mierda, que avise en comentarios que nos conectamos e vemos a noiva de Chucky. Queda como promesa. Moi guapa a noiva de Chucky. Pregúntome se estará na aplicación esta da galega, que abrín o primeiro día, nunca se me volveu a correr a abrir de volta. Está máis cuñados aí na aplicación da galega. Home. De Chucky nunca vin tengo que dicir que de Chucky non vin ninguna peli. Sí que pasei medo con Chucky porque teño ido a Madrid e velo ali na Porta do Sol para que te saques unha foto con el, pois acojona. Pero vou dicir unha cousa, de todos xeitos. Non notades certa tecnofobia aquí, quero dicir, no tema dos xoguetes? Porque cando os xoguetes cobran vida por arte de maxia son vos, pero cando os xoguetes cobran vida por inteligencia artificial ou por un chip son malos. Eso, e dadesvos conta de que son pelis anteriores a que houbera ese, digamos, discurso social en torno á inteligencia artificial sí, a inteligencia artificial non. A ver, eu, que pertence a un sector profesional ameazado pola inteligencia artificial, direi que estou nunha fase neoludista a muerte, así que calquera desas cousas roubache a alma e que acabar con elas. Eu estou a tope contra as máquinas, está martada. Pero fan dibuxos moi graciosos, faltabache decir. Eso sí. Ainda que peores que a vida real. Porque outro día pedille a IA de X que me debuxase a Manolo Fraga xogando dominó con Fidel Castro e fixo algo moito peor que a foto original. Home, que tamén estás pedindo que emule unhas mellores fotos da historia aí, que tamén... Bueno, Paco, ti que xoguetes no cine che molaría falar agora? Bueno, pois como acabamos de falar de Chucky, eu vou continuar pola mesma vía, porque recordemos que na peli de Chucky que comentaches, no remake, Chucky é un problema de inteligencia artificial, pero nas películas clásicas de Chucky é o espírito dun asasino que se mete no seu corpo, é dicir, Chucky é un boneco poseído realmente. Fai como un ritual vudú ou algo así, o tipo antes de morrer e metes en Chucky. Ben, pois é unha peli na que vou falar, tamén vou falar dunha boneca poseída. Se vos digo Annabelle, tal vez vos percorra un calafrío a espiña o espiñazo, porque é esta mítica boneca que aparece como un spin-off dunhas pelis que dan realmente moito medo, ainda que curiosamente Annabelle sexa unha peli que non dá ningún tipo de medo, porque a mí parece bastante mala. Son as películas de Expediente Warren, ya sabedes que a que me refiro, non? Son as de James Wan, director, se non me equivoco, tamén de Insidious. The Conjuring, en inglés, en España, Expediente Warren. Exactamente. Son... Quero recordar que agora son 3 pelis, claro, é unha saga moi interesante porque creou o seu propio multiverso. A Monxa e a Llorona están nese universo. Empezou con 3 pelis básicas, no, a Llorona non, pero a Monxa e a Annabelle sí, son spin-offs. Empezou como con 3, bueno, con unha peli básica. Tamén. Que non é spin-off, pero bueno, non vamos a debatir sobre eso antes de comentar que é Expediente Warren. A Monxa, que spoiler da Monxa, o misterio é que se repites Monxa moitas veces, ao final é Xamón. Que na Llorona chaman os tipos son eu o que está sin internet e Fer acaba de aproveitar a súa conexión decente para facer ese chiste. Oh, vaya. Injusto é o meu. Paco, que na Llorona chaman primeiro os Warren e din, no, estamos ocupados. Mandamos a un colega, e o colega é o cura que vai mirar o da Llorona. Bueno, non teño internet para comprobalo, pero eu creo que non. O caso é que Expediente Warren son unhas películas que é como se Iker Jiménez e Carmen Porter protagonizasen a súa propia saga cinematográfica, porque é un matrimonio de xente que se enfrenta a fenómenos sobrenaturais e que cobra libertad. Tira ideas, Os americanos contra Podemos. Está baseado en un matrimonio, non digo feitos reais, evidentemente, nun matrimonio real que dicía que sí que se dedicaba a esas cousas, que era James e Lorraine Warren, creo que eran os nomes. Ahora xa palmaron os dous, pero na súa casa de, digamos, Wisconsin, porque non sei onde estaba, acumulaban un bo número de obxectos malditos. Un deles, obxectos malditos reais. Un deles, a boneca Annabelle.
que é un obxecto que aparece nas películas originais de Expediente Warren, e o que que o teñen ali como nunha vitrina porque está poseída por un demo e é chunguísima a nivel que o seu maior superpoder é cambiar de sitio cando non a están mirando, que a ver, como superpoder recoñezo que dá mal rollo, pero tampouco sei se entra na categoría do que Pero eso tamén non pago eu. e fixeronlle dúas pelis propias a falta dunha. Eu vin as dúas e teño que dicir que as teño hiper esquecidas, que a segunda creo que era un pouquinho mellor que a primeira, pero que a primeira, desde logo, era infumable. Porque unha movida que lle pasou ás películas de Expediente Warren, esas que crearon o seu propio multiverso, é que a saga principal están todas bastante ben. Eu vin Expediente Warren, a segunda que era o caso Enfield, e a terceira, que non me acordo moito, pero creo recordar que tampouco era malísima, pero despois, todas as que se fixeron de spin-off, desde o meu punto de vista, son todas malísimas. Tanto a Monxa 1 como a Monxa 2, que tamén era un pouco mellor que a Monxa 1, pero sin botar foguetes, como a Anabel 1 e a Anabel 2, que tamén eso, a dúas era un pouco mellor que a primeira, pero sin botar foguetes. E La Llorona. O problema de Anabel... Expediente Warren... Expediente Warren de Belmez Faces. Claro, é que é un pouco ese rollo. A ver, eu imagino que en algún momento alguén en España terá a idea, entonces non sei a quen van contratar para interpretar esa parella tan carismática. Eu gustaríame como fan de La que se avecina e de que xa sei que xa non pode ser por motivos médicos que José Luis Gil interpretara a Enrique de Vicente. Creo que nos teríamos aí unha actuación realmente de altura, pero bueno. Senón, Jesús Bonilla e Ana Obregón, eu creo que aí pa... Bueno, Ana Obregón igual lle pega máis facer de Anabel. Bueno, pois esta película Anabel creo recordar que é unha precuela de Expediente Warren, porque Expediente Warren xa teñen ali encaixada na súa vitrina, no seu despacho de cousas chungas, xa está ali controlada. Sí, pero non fuxo, ao final. Eso que che conta en Anabel un pouco... Pode ser, entón Anabel non é unha precuela. Como vedes, iso está preparadísimo. Non estou seguro, a verdade. O caso que Anabel é unha boneca. É unha boneca que dá super mal rollo, que se dedica a facerlle putadas á xente, pero que realmente, se viches as de Chill Play, se viches outras películas protagonizadas por bonecos malvados, o problema que ten Anabel é que non tes ningún tipo de incentivo, non é, sabes, non ten nada, é unha película hiperxenérica, feita, é a mítica película, acordemos de cando quixeron facer o multiverso de monstruos, Dark de momias, Universal, claro. Sí. O problema esas películas que eran todas, o pouco que se fixo, sí, eran super xenéricos, super sin alma, pois é o que lle pasa a peli de Anabel, que xa é jodido con a peli que vai dunha boneca posuída, non teña alma, pero sí, é así, non ten unha película completamente feita con escuadra de cartabón. Vou facer unha peli de chat GPT, fai unha peli de terror. Só me acordo de dúas escenas. Unha é ui, que medo dá esta boneca, vou na tirar á basura. Mete no contenedor e volve a aparecer. E di, ui, pero eu tirei no contenedor. Bueno, vale. E a outra é, vámonos mudar, que esta boneca... Pero non a tiraches no contenedor de residuo orgánico. Vámonos mudar, que esta boneca dá moi mal rollo. E, abrindo as caixas na casa nova, está a boneca. E tú, moi ben. E algo así como o orixe, que aparece nos 5 primeiros minutos, que é ui, os meus veciños están moi mal da cabeza, parece que van matar a alguén e nós temos unha boneca. Matan ao veciño e a alma de quen matamos entra dentro, ou algo así. Sí, hai que ter cuidado aí de como fai o tema das posesións, porque aquí podeche quedar algo un pouco risible, non? Un pouco como... Sí, e pois hai outra que é, está a boneca e pechas unha porta polo aire e todos, ai, que medo, a boneca ten poderes. Pecha as ventanas? Pecha as ventanas, animal. É que a boneca ten poderes. Fai aire. Borrasca. O que día que hai que ter cuidado un pouco de como faz a orixe estas cousas que as posesións, non? Un pouco a baixona que me deu a min cando ves El Exorcista 2 e resulta que o demo chamase Pazuzu, non? E aí pois perde toda a forza, non? Ese demo, non? De estou posuído, joder, que medo. Por Pazuzu, Pazuzu! Vomitólogo! Non? Un pouco... Pazuzu parece que saliu da mesma mente creativa que el robo de la jojoya.
Pois sí, pois un pouco así. Bueno, Fer, que peli de xoguetes nos traes? Bueno, pois eu a min agora para ir concluindo esta sección non nos podemos deixar digamos o buque insignia das pelis de xoguetes, que sería a saga, por suposto, de Toy Story, esta saga que iniciou nos 90 con esa bueno, que literalmente significa historia ou conto de xoguetes, non? Esta é a peli que inaugura Pixar, en realidade. Pixar fixera curtas antes de esto, pero este é o primeiro a primeira longametraxe de Pixar e foi un éxito absoluto nos anos 90. Non é unha saga que creo que non necesita presentación, pero bueno, por se acaso alguén viviu nunha cova todo este tempo, pois trata de unha peli de animación en 3 dimensións, describe un mundo onde os xoguetes teñen vida. O que pasa é que non deixan de ser xoguetes. É dicir, non é que foran xoguetes e de repente collen consciencia e son un ser normal, non. Son xoguetes, o que pasa é que os xoguetes teñen vida. E eles finxen non tela mentre os nenos xogan con eles, porque ese é o seu cometido, non? Os xoguetes queren que os nenos xoguen con eles e despois pois fan a súa vida pois cando non estás mirando para eles. Entón un pouco a fantasía da película, non? De que os xoguetes están facendo cousas, están vivindo aventuras, pero de repente pasa un neno que mira para eles, entón eles pois caen o chan como a quen non son seres sentientes. Un pouco Anabel tamén, por outra parte. Sí, o que... Eso literalmente non fai a Anabel. Sí, o que pasa que aquí, bueno, pois non asustan. Bueno, tamén o fai Chucky a veces. A primeira peli, que é a máis mítica, que non a mellor, na miña opinión, pero bueno, a primeira peli que é a máis mítica, pois trata eso, dun xoguetes que pertencen a un neno que se chama Andy, e que ten o seu favorito, que é como Woody o vaqueiro, que lle pon voz na versión original Tom Hanks. E de repente por un Nadal regálanlle a ese neno pois o xoguete de moda, que é o Buzz Lightyear, que na versión española ponlle a voz o noso ben querido José Luis Gil, ¿no? Que facía de Juan Cuesta en La que se avecina. Hai un pouco... Juan Cuesta en Enrique Pastor. Enrique Pastor. Eso, perdón, en Enrique Pastor. O caso que entra ese xoguete e hai un pouco de envexa, non? Por parte neste caso do líder dos xoguetes, digamos, do xoguete favorito do neno, polo novo que ven aquí. Cunha volta de tuerca aquí que ese novo xoguete que ven é o único que non ten consciencia de ser un xoguete, que el pensa é como unha especie de soldado do espacio, unha especie de... Warhammer, é un Warhammer. Sí, é unha especie de Warhammer, é como unha especie de policía espacial, el pensa que está como nun planeta e cousas así. É un pouco o argumento da peli, non? De el vai aceptando a realidade de que é un xoguete. Eu vin esta peli no cine e flipoume, eu penso que nos flipou a todos. Vos viste no cine tamén, no seu día? No cine non. Eu vi un estreno VHS, o sea, un VHS ou pola tele, pero non a vi estrenada, vamos. E de feito, chegaron a facer unha serie de televisión co Buzz Lightyear. É verdade. Que votaban no Club Disney en Telecinco, que somos gente vieja, que ve cosas. Claro, porque ahora, bueno, teníamos o propio streaming, pero... A mí moloume a peli que fixeron spin-off co Buzz Lightyear, non sei se a vistedes vos. Pois debiche ser o único que lle gustou, porque eu xa sen falar dos temas aburridos de sempre de Twitter, a xente en xeral non coñezo moita xente que lle gustara. Ti recoméndala, así, gustouche? A min, a ver, non deixa de ser unha adaptación de Perdidos no Espacio para nenos. O sea, un achegamento ao concepto de Perdidos no Espacio, un spin-off, digamos. Porque o argumento é ese, pérdense no espacio, teñen que resistir hasta chamar por axuda. E hai cousas. Eu, volvendo que a Toy Story e a saga que creou tras de sí, teño que dicir, supoño que estedes de acordo,
e que unha das grandes virtudes para a nosa xeración de Toy Story que son unhas películas que moi inteligentemente souberon embellecer, é dicir, en cada nova parte, eu a única que non vi de momento é a cuarta, pero en cada nova película tiñan, é unha mítica peli para toda a familia realmente, porque dá por unha parte, capta moi ben a atención dos nenos, pero pola outra, a xente que xa vai tendo uns anos, ou que xa é adulta, e que as viu de neno, ou que sexa, sientes identificado con peripecias que lle pasan aos personaxes. Para mí, a terceira película de Toy Story é unha das películas máis conmovedoras que vin na miña vida, e unha película técnicamente infantil, animación, etc. Que a mí parece unha peli super adulta e super dura. Cal dis delas? O sea, que dicir, non é que non te podes poñer a terceira. Si, estou completamente de acordo, parece a mellor de todas. Na universidade e tal. É unha película estremecedora. Non é que sexa violenta ni nada, pode haber un neno, pero para un adulto unha peli moi dura, tío. Para mí de feito, probablemente sexa unha peli máis dura para un adulto que para un neno. Pode ser. Porque un adulto coñece o que é a perda, o que é o paso do tempo, o que é que os teus soños se murchen, ou os fracasos vitais, e un neno ainda non coñece eso, por fortuna. Entonces, eu creo que unha película que para un adulto é moito máis dura que para un rapaz. Podemos falar un pouco de que vai para a xente que non a vira. Na terceira, este neno Andy vai á universidade e un pouco, quero dicir, el xa leva anos sen xogar cos seus xoguetes, e un pouco esa sensación de abandono que teñen, eses xoguetes son donados a unha, que é como unha especie de guardería, non? Ou algo así. No, estás na terceira que cuarto. Como? Creo que eso é a terceira, No, pero eso é o final. Na terceira, eles acaban como si nun rollo de un centro escolar ou algo así, onde hai tamén un montón de xoguetes abandonados e tal, que están dirixidos por unha especie de vaqueiro vello. Pero eso é a terceira. No, de vaqueiro non, de oso. De oso. Hai un oso malo, sí. O vaqueiro é a segunda. A segunda peli vai de que Woody descubre que é un xoguete de colección. É que hai un friki que os quere levar a Orlando. Claro, que a segunda... A ver, a verdade é que todas están moi ben tiradas porque tratan temas moi guais sen saírse da relación cos xoguetes. A segunda vai un pouco deste tema do coleccionismo de xoguetes, non? De que hai un tipo que está reunindo todos os xoguetes dunha serie de animación ou algo así antiga, e Woody é cando descubre que el é un xoguete baseado pois nunha serie e que ten como... El descubre que é o xoguete de Bonanza. Eso é. De que ten un cabalo, de que ten unha vaqueira, e de que hai pois un señor maior ali, que ese é o vaqueiro que diste que el non quere. Na segunda, Woody por error compran a Woody este tipo. Woody descubre que é un boneco de colección, é un pouco chantaxe emocional de non podes volver cos teus amigos porque este é o teu sitio, non? Tes que estar aquí na colección, que é o que quere o vaqueiro vello. Na terceira é un oso. E hai un detalle... Sí, Didi. No, digo que hai un detalle da segunda que me parece... O sea, que visto en perspectiva é moi curioso, que é o tema de que a segunda é de Pixar da época tamén pre-Disney. E fai unha parodia, se vos dades conta nun momento, entre Buzz Lightyear e seu inimigo, parodian o Imperio Contraataca e parodian a Luke con Darth Vader. O gracioso é que todo, o sea, tanto esa referencia como a produtora que fixe a película, que naquela época non tiña nada que ver con Disney, agora todo iso é Disney. O sea, é como que chegou Mickey Mouse, lanzou unha rede e apoderouse de todo o que había en pantalla. Pois, volvendo ao tema da terceira, na terceira, eles van ali a o plantexamento un pouco de como se ese fora unha especie de asilo para xoguetes. Eles están ali retirados e tal, bueno, os nenos tratanos mal, cousas así, e o que é máis interesante da película que comentaba aquí a corte, que é o final, non? Cando eses xoguetes, pois, volven, pero volver a toparse ca realidade de que o seu dono xa é maior, xa non xoga con xoguetes, e terán que buscar unha nova vida cunha nena, un pouco o ciclo da vida. E despois está a cuarta, que a cuarta non está mal, pero é innecesaria, porque a terceira é tan conmovedora, acaba tan ben, dache tanta sensación de final de historia. A terceira pechaba ciclo. Sí, a terceira é un final de ciclo, a cuarta é innecesaria.
sí que planteixa unha idea moi interesante, que é de que calquera cousa pode ser un xoguete se os nenos xogan con ela, non? Porque hai este personaxe de Forky, que é un tenedor de plástico a que pois unha nena lle pega unhas mans e unhas cousas e fai como se fora un moneco e xoga con el, e a raíz de que xogue con el pois adquire alma, digamos, non? Fan algún chiste coas pedagogías modernas estas de os cubos que poden servir para todo, ese tipo de que ten segundas lecturas en canto sabes un pouco destas cousas de crianza, pero eu quedaríame ca terceira e punto. Isto escoitei no outro podcast, se me acordara de cal citaría, non é por nada, pero o que decían nesa peli é que o pecado da cuarta é non ser mellor que a terceira. É dicir, a cuarta non é unha mala peli, pero non é mellor que a terceira, e entón faiseche bastante innecesaria. Se na terceira tratabas o tema do retiro dos xoguetes ou dun final de ciclo ou dunha perda ou algo así, isto vai un pouco máis aló, é un pouco xa do final da vida útil, digamos, dun xoguete e tal. É o final da vida útil de Toy Story tamén. Pero bueno, eu calificaría de innecesaria. Se a vedes, está ben, é en xeral unha saga de moi alta calidade, Toy Story. Eu penso que moi poucas sagas de 4 pelis poden dicir que as 4 sexan moi boas. E desta temos... Non existe esa saga. En esta... Non existe unha saga así, ou seja que... En esta podémoslo dicir, e dúas delas, que serían a primeira e a terceira, son excepcionais. A primeira, para a historia do cine, a terceira un película. Eu creo que con este ataque de nostalgia podemos tomar un descanso e seguirmos con máis bonecos no cine neste especial navideño. Así que... Mola meter agora uns anuncios de xoguetes, non? Como... Sí. Cuesta máis de 5.000 pesetas. Ola, benvidos de volta a este trineo navideño do apalpador, que vai ir a vosa casa a tocarvos as barrigas fílmicas, a ver se están cheas de pipocas, e deixarvos unhas castañas, e continuamos falando de bonecos no cine con algo que nos trae aquí o señor Paco. Paco, que nos traes? Bueno, eu vouvos traer unha película que debería gustarme moito, non é que non me gustara, pero ten un dos meus grandes problemas nesta vida, que como ben saben os espectadores deste podcast ou os ointes deste podcast, ten nome de bebida alcohólica e chamase Jack Black. Ben, a película que vou falar é Pesadillas, baseada nos libros de R.L. Stein, que supoño que se naciches entre o ano 85-86... No, por desgracia, se naciches entre o ano 85-86 e 93-94, se cala, máis ou menos ese pode ser o abanico, non? Probablemente te sone, probablemente os leses, os coleccionases, probablemente os intercambiases con colegas. Recordemos, aquela... A mí gusta moito, a verdade, e aínda agora como adulto podería recomendarlos aos nenos porque creo que eran unha excelente iniciación ao mundo do terror. Non eran moi orixinais, eran historias independentes, libros dunhas 100 páxinas con letra grande cada un, que copiaban, había algúns que sí que eran máis ou menos propios, imaginativos e tal, pero case todos copiaban pois algún monstro, algún arquetipo da cultura do terror universal, desde había un boneco diabólico, de feito, o Yeti, abominable home das neves, unha especie de fantasma da ópera, monstros normais, ou seja, era unha saga, a cousa do pantano, estaba igual sangue de monstro que non me soa que estea basado en ninguna historia distinta, aínda que probablemente haxe algún episodio de algunha serie os anos 50 de ciencia ficción no que existira unha sustancia así. Bueno, pero eu lin 4 millóns deses libros, non me acorda nin do primeiro, tío, de que iban, é espectacular. Bueno, do ventríloco. Eu acordome moito tamén la sonrisa de la muerte, que era unha cámara automática que sacaba unha
unha cousa, a imaxe salía cunha cousa chunga que se iba a pasar nuns minutos ou nuns días, estaba moi guai. E ademais, cada volumen era autoconclusivo, era independente, pero había sagas internas. Había, pois, secuelas dun libro anterior que aparecía máis adiante, ou incluso, creo recordar, que tamén como un multiverso compartido, porque ás veces algo que pasaba en algún libro podía haber alguna referencia en un libro distinto. Bueno, era un universo Era propio de o Stein. Stephen King dos Despois sacou nenos. outras sagas. Sí, Era tal o cual, era Stephen Stephen King King. para nenos. Despois Eu, sacou algunha outra saga que creo que tamén teñen así algún universo propio, como Calle del Terror, que fixeron unha adaptación en Netflix que creo que non ten moito que ver tampouco. Pero eu en xeral era lembro, unha saga moi recomendable. eu lembro fortemente a serie de televisión con ese can cos ollos Sí, que brillaban. Sí. Clásico. tiña unha adaptación, por certo, unha adaptación que no caso de La sonrisa diabólica, do libro que digo, a adaptación estaba protagonizada por un jovencísimo Ryan Gosling, que un actor que saliu en moitas máis series míticas dos 90 das que recordamos, porque tamén era o protagonista de Joven Hércules. Creo que salía Eh, no Club Disney americano, pode ser? Eso xa non o sei, eu aquí Eso son era moi fan de John de estrellas Bueno, latinas, non? Shakira e Luis Miguel e todos estes non eran do Club Disney tamén, nas súas orixes, cando eran Bueno, nenos. sí, pero eso de que vai a peli de Pesadillas? Claro, é que cando me enterei de que iba a haber unha peli de Pesadillas, o tive que ir ao cine a vela, evidentemente, a pesar de Jack Black, porque nesta película Jack Black interpreta a R.L. Stein. Porque fixeron unha cousa que me pareceu moi intelixente e a vez un uso moi exacerbado da nostalgia da nosa xeración, que foi que en vez de dicir, bueno, vamos a facer unha adaptación dun libro a gran pantalla, vamos facer unha adaptación de todos os libros, pero a vez eses libros vamos facer que siguen sendo ficción, é dicir, vamos a contar como unha falsa historia protagonizada por R.L. Stein, pero na que os seus libros os seus monstros e demais toman forma real no mundo real e ameazan esa... É dicir, dentro do mundo da película, Pesadillas é unha saga de ficción, pero os seus monstros aparecen no mundo real. Había un relato del que era xusto eso, co tipo, o que escribía facíase verdad. E pensaba ao principio que era unha máquina de escribir bella, pero era unha resulta máquina de escribir que maldita, pensaba era verdad. Pero eso non era a peli esta de Eduardo Noriega que fai crucigramas, esta que falamos unha vez. Bueno, pois nadie conoce a caso nadie. É que o protagonista desta película é un rapaz que se chama, bueno, non me acordo que se chama, da igual, que chega a vivir a unha cidade, non me acordo se é que el chega a vivir a unha cidade ou que se mudan a casa ao lado dos veciños. O caso é que pasa a ter un veciño que é R.L. Stein, un señor así osco e antipático, que non quere saber nada del, pero que se dá conta de que ten unha filla pois, que lle fai tilín. Entonces toda a película empeza porque él intenta, bueno, pois, coñecer a esta rapaza, tal, non sei que, e cando acaba colándose, bueno, acaba na casa dela, e é cando ela fai os amigos e tal, pero ela dille, bueno, que aquí pasa esta movida, tal, non sei que, temos libros presos nunha vitrina, tal e cual, e bueno, por abreviar moito, porque supoño que todo o mundo imagina que pasa, efectivamente a vitrina acaba aberta, os monstros escapan dos seus libros, e o peor de todos están comandados por Slappy, que Slappy ven sendo o Chucky de Hacendado, é dicir, o Chucky que dos libros que protagonizou cun boneco diabólico escritos por R.L. Stein. Entón, a película, teño que dicir que, aínda que a saga original, os libros, non eran comedias, eran libros de terror moi light, porque eran infantís, que tiñan así algún toques bastante siniestros. Pero esta película decidiron facer unha película máis ben de comedia fantástica, con toques de terror, que de outra cousa. E a verdade é que resultou ben. Estaba pensando niso. Sí, é exactamente, unha película que opta pola liña Jumanji e que é moi entretida. A min, a verdade é que me gustou. Creo que ten unha secuela que non vi. Pero esta, sin ser un peliculón, é unha peli pois esta é unha peli divertida, é unha peli que ademais apela moito a nostalgia da xente que limos os libros de nenos e que nos gustaban e tal. E xoga moi ben con ese efecto, verdad que si, unha película Jumanji moi ochentera na súa premisa realmente, que incluso podería verse así algún paralelismo con ese espírito dos Stranger Things e tal, que a mí a verdade fixose entretida. Eu recomendaría sen demasiados problemas.
Non sei se vos a vistes, Sí, creo é que ti sí, divertida. Paco. Eu non a vin, pero Pero sin máis, verdade? Sí, é divertida, pero eso, pese a Jack Black, é divertido. moito vos jode Jack Black, eu non entendo o Sí. hate de... No, a mí gusta moito unha película de Jack Black que se chama Chacal. Home, deberíades ver, bueno, esta xa la recomendei moitas veces, a de Tenacious D and the Peak of the Destiny, e a Púa do E Destino. escuela de rock, pero pese a eso, Escuela de Rock, Escuela de Rock, ademais, hai que vela en español. claro, Escuela de Rock, Hai que vela en problema español, porque ademais, para que o odio aumente, está doblada por Dani Martín, sabes? Que xa é como Jack Black doblado por Dani Martín, e que falta, dirigido por Adolf Hitler. Oxalá un redoblaxe de Dani Martín cagándose no reggaetón, non? Ca canción esta de mierda que fixo hai pouco. Oiche, os libros de pesadillas... Dani Martín, a canción de mierda de Dani Martín, que é específico, Fer. Non hai ninguna así. Os libros de pesadillas catalogaría de los como pulp, como pulp. Eu creo que sí, ou como homenaxe. Sí, hombre, completamente. Ou como homenaxe a Pal, porque é xa ochentero. Sí. Pero bueno, eu a verdad é que teño que dicir que é unha saga que recordo con moito cariño, a serie que mira que é cutre, recordo con moitísimo cariño, e o único que me jode é que é a mítica saga que despois descubrín que hai moitísimos libros que non chegaron a sair en España, porque eu creo que editados en castelán debe haber 50 ou 60 e moitos, eu debo ter uns 40 por aí, pero ainda estoy ali na casa, pero eu creo que en inglés debe haber case 100 ou 70 ou 80, en plan, bastantes máis. El barco de vapor de los perturbados. El barco de vapor dos perturbados, sí, señor. Cal era o barco de vapor que tiña unha línea verde, unha línea laranxa, unha línea azul, dependendo da idade? Sí. Bueno, eran os dous, el barco de vapor e máis a la delta, non? Que era un pouco a competencia. Hai que decir que da colección de pesadillas, se os puñas ao sol e despois estaban nun sitio sin luz, brillaban na escuridade. Bueno, habría algúns que sí, habría algúns que non, porque eu non creo que os que teño eu fagan iso. Bueno, había bastantes que brillaban na escuridade e despois había uns con relieve. Eso sí. A portada tocaba e tiña con brillos, un pouco de relieve e tal. Sí. Que xoguetes fílmicos nos traes? G.I. Joe! Vamos a falar aquí das pelis de G.I. Joe. Un clásico tamén no mundo dos bonecos, no mundo dos xoguetes. Os G.I. Joe, isto sí que xa é vello, eu xoguei moito con eles de pequeno, pero xa tiñan anos cando eu os collín. Eran uns xoguetes pois un pouco deste tamaño, canto diríades que é isto? Uns 15 centímetros, o mellor, un poquinho menos, de 10 centímetros, o mellor, de alto. É que eu nunca xoguei con eles, non o sei. Había infinitos modelos, non? Eu creo que deben de ser este típico... Os Madelman de fora. Non, porque eran moi pequenos, non para ser Madelman. Os Madelman son os Action Man. Sí, os Madelman son moi semellantes aos Action Man. Estes eran, non sei con que comparárbolos, eran eso, de monecos así, duns 10 centímetros, estaba moi guai porque había infinitos. O sea, é unha cousa que da que debe haber un coleccionismo en Estados Unidos bestial, super articulábanselles, pero vamos, todo, quero dicir, a cabeza, tiñan codo, tiñan boneca, tiñan xeonllo, tiñan cadeira, era incribles. E tiñan unha pila de accesorios tamén, pois, eu que sei, ti comprábalos, é o típico moneco que nas pelis americanas pois é de rollo coleccionista, que tío compras como nun blister, sabes? Que compras, pois mira, este G.I. Joe pois o que sei, do espacio, este G.I. Joe soldado, este G.I. Joe policía. Eu tiña un colega que tiña 2 G.I. Joes que me flipaban, que eran como de reactor nuclear, sabes? Cos traxes de escafandra, cousas así, moitísima diversidade, eran, a verdade que era unha pasada, moi americanos, moi da era Reagan, e tiña a súa serie de debuxos e todo que eran
que a día de hoxe vese bella de carallo, é a mítica serie que vas a YouTube e ves a canción de empezar e flipas, pero despois a serie non había por onde collela, era bastante... Era como He-Man. Sí. Era, e aparte un recordo vela con esta dobraxe español neutro, non? Que había daquela, de que era super latino, se nos facía a nós, non? Cielos. Bueno, eu nunca vi. Esta franquía é unha institución en Estados Unidos. Aquí, bueno, pois é como un recordo que temos de nenos, tal, pero ali é algo moi tocho. E fíxose unha película no ano 2009 protagonizada por, bueno, unha peli, claro, con moitísimos personaxes. Eu así o que máis conozo sería a Channing Tatum, non? Facendo como de bueno, pois dun dos cabecillas dos G.I. Joe. De que iban os debuxos? Vou recoñecer que non me acordo moi ben. Eu sei que estaban G.I. Joe, que eran os boss, e Cobra, que eran os malos, non? Eran como unha especie de exército malo, que eran os cobras, non? Que o logo era unha cobra. E ves cobras. E o xefe, non? O comandante Cobra, que tiña como unha especie de careta de metal, non? Era así como unha cara misteriosa. O que pasa que, bueno, un pouco como do Pazuzu, non? Logo falaba como querían poñerlle voz de serpe, entón desmendrellabaste un pouco, non? Era un pouco como sí, soy el comandante Cobra, non? Entón, bueno, pois perdía un pouco toda a fiereza, verdade? Fixeron unha peli disto que de feito é Rise of the Cobra, non? É G.I. Joe, Rise of the Cobra. Ten un spin-off que é G.I. Joe Snake Eyes, que non vin. Desto podemos falar despois, que eu quero me enterar un pouco de que vai o rollo. Eu moi fan dos xoguetes de cando era neno, non da serie moito menos. Entón desta peli achegueime sen agardar moita cousa. A parte do ano 2009, eu creo que no tema de adaptar franquicias, sobre todo de tema de acción, de tema de acción un pouco superheroica, eu creo que Marvel estableceu un estándar moi alto que non se establecera no ano 2009 aínda. Entón eu quero dicir, vin esta peli un pouco esperando o peor, e a verdade é que me sorprendeu. Estaba ben, é potable, unha peli de acción con moita tontería, uniformes moi guapos, cousas un pelín conexas se cadra, pero está ben unha peli divertida. É un pouco, compararíao coa adaptación que se fixo por aquela época do Equipo A, non? Un pouco un ton semellante. Pero gústame porque sí que manteñen un pouco esa esencia dos G.I. Joes de un comando de soldados, pero que hai de todo, non? Pois son soldados e hai un que, pois eso, que soldado típico americano, marine, pero logo tamén hai un ninja, non? E logo hai o ninja, non? Con roupa ninja, e hai o ninja branco e o ninja negro que están enfrentados, non? Algo así como moi Knife, non? Como moi Kiss, que me... É que G.I. Snake Eyes vai dese enfrontamento entre os ninjas. En serio? Oh, que bueno, que bueno. Non recordo moi ben de que vai a peli. Sei que hai como unha especie de arma secreta que é roubada, e hai un comando estadounidense que se encontra con esta organización que, perdón, alerxa aquí. Eu non me acordo do argumento, pero sei que era muller Fast and Furious. O sea, o tono era dese momento no que pasaban de roubar coches a misión secreta de recuperar unha arma, ir ao espacio e correr moito. Pode ser, porque a máis tamén hai ese ton de somos tíos duros, pero... Somos tíos duros, pero somos colegas. Non, Fast and Furious mellora moito cando... Eu esas non as vi, non sei como serán, pero se son así, desde logo, correspóndese que a mellor etapa de Fast and Furious, porque eu sempre defendín que esa saga mellora moito cando máis ida de olla é. Chámase... De feito, se alguén quixera facer un repaso de Fast and Furious, eu recomendaría empezar xa pola cuarta ou pola quinta, va. Chámase Rise of the Cobra esta peli porque digamos que conta un pouco a orixe
do comandante Cobra, que tengo que dicir que non recordaba ben, e para preparar o podcast estuve lendo un pouco da peli, e unha cousa da que non me acordaba, que o comandante Cobra, aquí poñenche que a súa orixe está nun tipo que é como o conde de Cobré, como de Cobré, entón aí pois como que fai un pouco o cambio a Cobra, non? E dixo, joder, vaya cutrada máis máis marinera, pero bueno. Está esperando a que lle paguen en B, aí sacando billetes. Pero bueno, isto pasaba moito nas cousas de nenos antes, non? Por exemplo, que o enigma de Batman, o seu nome é Edward Nigma e firma como E.Nigma, non? Pois estas tonterías, porque eran cousas feitas para nenos. Claro. Nadie Rajoy. sabe quen é. O novo malo de Batman, non? Con a súa identidade segreda de M. Rajoy. Rajoy. Unha cousa que quero comentar desta peli é que nesta peli poñenche os G.I. Joe como un comando internacional, non como unha especie de corpo militar internacional. E isto non gustou nada en Estados Unidos, o de internacional, porque como que internacional? Os G.I. Joe son americanos. Porque, como os digo, unha cousa moi americana, de feito o logo, pois é un pouco a estrela e as tres cores. E pareceme unha faltada moi grande con Civil War de Marvel. Porque no Civil War original do cómic era algo que pasaba en Estados Unidos e era unha lei yankee o de controlar os superpoderes e de repente na adaptación cinematográfica é que ahora vades a tedes que firmar e traballar para a OTAN. A ver. Pero non era para OTAN, non era para ONU ou algo así. Sí, bueno, para OTAN non, para ONU, para todos os países buenos. Para SHIELD, non? Que SHIELD é a auténtica OTAN de Marvel, non? SHIELD de OTAN de Marvel, e logo está Hammer, que serían, bueno, pois o Pacto de Varsovia. Por favor, podo facer, repetir outros mellores chistes que vi nunca nas redes sociais, que é aquilo de, papá, me voy a jugar a rol. Eso es lo de reunirse para ir a matar gente. No, papá, eso es la OTAN. Perdón, tiña que facer. Bueno, eu volvendo a xoguetes no cine, quería recomendar dúas películas con moitos spin-off que son as Lego películas. Porque, como todos sabemos, hai Legos de todo tipo de franquicias, porque o señor Lego chegou coa carteira e dixo Star Wars, toma cartos, quero. Señor dos Anillos, toma cartos, quero. Neso, se te das conta, Lego colleu o testigo do que dicía antes de Micro Machine. Se vos digo que estuven se vos digo que unha vez nunha tenda en Dinamarca vin Legos de montar parques eólicos, que me decides? Hostia puta. Direi que eses son os xoguetes que lle regalaron as fillas de Alfonso Rueda cando cumpliron os 10 anos. Son la Lego película das bestas, tío. Bueno, total. Entón, hai la Lego película 1, que é unha peli de animación que vai sobre, en realidad vai sobre a relación dun pai co seu fillo. O pai é un tipo super friki que ten a súa colección de Legos pegadas con superglue para que nadie as toque e o fillo quere xogar cos Lego. Entón, a peli é de que o pai e o fillo se entendan. Pero polo medio vemos o que lle pasa aos Legos no mundo Lego. E hai un tipo anodino que é o superhéroe desta película, que non me acordo como se chama, e lle gusta moito o tema principal, que é todo é fabuloso. Unha parte, estes días na página web de A Galega está esta peli traducida ao galego. Non me acordei de buscar en Google que non traduciu, pero un saúdo a toda a peña que está traducindo produto audiovisual a galego. Continuando. Como traduciron Todo é fabuloso? A canción traduciron, non me acordo ahora, pero está traducida. E sona bastante parecido. En inglés é Everything is Awesome, por certo. Claro. Eu deseaba que fora todo é caralludo, pero polo que sea non foi. Dios, estaba pensando, por favor, que sexa todo de caralludo. Pois non é todo de caralludo, é todo é... Todo manda chover na Habana, non? Aí xa para tirar aí a casa pola ventaxa. Bueno, total, que o protagonista, que é o elixido,
reúnese con todos os héroes de Legolandia, con Batman, con Gandalf, con... bueno, non me Con sale Los agora. Ángeles Lakers. Sale aí as de Dios. Teñen que ir a enfrontar a un señor malo que hai un poli que a veces é bon e a veces é malo, porque é este Lego que lle dabas a un botón e cambiaba a cara, Que xira a cara. Oh, eso é que boísimo. xira a cara, pero o malo con un bastonciño con alcohol deixa solo sendo malo. Bueno, ten moitos chistes Ten detallazos a peli, ten detallazos e ten este multiverso que disfrutas como vai cambiando de sitio. E despois hai a Lego Película 2, está en Prime ahora mismo, se a queredes ver. Eu non a recomendo tanto porque é un pouco o mismo, pero máis aburrido, e en torno a unha relación entre ese neno friki e a irmá que naceu anos despois. E despois temos o spin-off de Lego Batman, que vai moi na liña dos Lego videoxogos, porque ademais de o señor Lego dicir, toma dinero, dame tus derechos, dixo, señores programadores, ademais de facer bonecos, quero videoxogos. E, bueno, non sei se algún de vos viu as Lego películas e ten algún detalle que comentar. Eu vi... Ninguna delas. Eu vin a primeira e a de Batman, e a verdade é que me parece que están moi guai. E ademais, nin sequera moi guai, como dicíamos antes, de moi guai para ver con rapaces. Non, moi guai para velas ti. Quero dicir, están, parecenme super divertidas e cunha animación boísima, ademais, porque eso é como se fora stop motion ata certo punto, non? É bastante... A min sorprendeume moito a primeira e gustoume. Ademais, gustame moito os temas que trata, incluso, que joder, a xente aquí vai estar descojonándose na casa, escoitándonos dicindo, eu flipándome cos temas que trata a Lego película, pero o que comentaches ti, non? De o neno que quere xogar cos Lego e o pai tenllos ali tal, non? Un pouco do pai que perdeu de que el, pese a manter a afición por os Legos, perdeu por completo o concepto da diversión dos Legos, non? Que é a imaginación, é o saírse do que che di a caixa que tes que construir, non? É un pouco este fomento da creatividade, non? De precisamente o problema que ten o protagonista, non o neno, o propio Lego, é que é unha persoa que toda a vida seguiu as reglas e custalle moito saírse dai, non? Entón el está fascinado polo grupo de rebeldes do mundo Lego que construen o que queren, non? De que collen os bloques e fan o que lles apetece, non? E cascores que queren, non? Por exemplo, o Batman que di... Eu paso de coisa, eu quero todo pezas negras, non? Cousas así de... gústame moito eses dous... E ademais o Batman imítano moi ben, poñenlle unha voz moi de... Hola, son sí, Batman. Non sei como será en inglés, pero na versión española dobla o mesmo que dobla a Batman nas pelis de Christopher Nolan. Mola moito. Aparte, hai unha coña que non me acordo se é na de Batman ou se é na Lego película, pero hai unha parte non na que chega Batman e Batman é como el puto amo, non? Batman é unha especie de Pucci, non? Que fai todo ben, non? De que é listo, é duro, cos colegas, non sei que, é guai, non? O tipo, é unha parte que di, mira, pouche poñer aquí, fixo unha canción, vouche a poñer, o tipo ten unha canción que grabou, non? Aí con... E a canción mola porque é como... O tipo, o sea, a canción é como sí, qué duro ser huérfano, pero bueno, el dinero lo hace más llevadero. algo así, sabes, pero é bastante divertido, a verdade. Hai unha parte na que está o Gandalf aí como ao borde da morte, plan de teño que dicir unha cousa. E morre aí e ponse os ollos con cruces, así, mítica pegatina de Lego dos ollos con cruces. Ten un montón de detalles así. Tamén che digo, é un bo, non sei como se dice en inglés, pero isto de colocación de produto, non? Ah, sí, de product placement. Eso é. Product placement. Porque anos despois fixeron, os de Playmobil dixeron, vamos a facer a Playmobil película, que é unha ideaza. E diste, non pillastes de que iba o asunto. Nin tedes as franquicias que ten Lego para facer unha peliculaza, para facer referencias e irte das referencias, non tedes eso. E dous,
Faltavos gracia de guión. Faltavos saber vender o produto con un guión que cho venda. Simplemente ver Playmobiles na pantalla non sirve para nada. E con Lego Película tú dices, pues quero máis desto, vou ver a de Batman. Hai unha de ninjas, non a cheguei a ver, pero creo que vai pola mesma línea. Ui, é que a de ninjas hai toda unha gama de Lego que se chama Ninjago, que eu creo que deben de tirar por aí, non? Que é todo como unha especie de franquicia propia de Lego de ninjas, entón seguramente tiren por aí. A mí o que me extraña é que non fixeran peli de Bionicle, porque o mellor é unha cousa que xa non existe, pero Bionicle cando hai 20 e pico anos, aquelo fora hostia, que sacara Lego aí un rollo para facer literalmente robots. Estuvera moi guai. A mí extrañame que non saquen algo diso. Eu, bueno, non quería que dixéramos de falar desta peli sen comentar, vou romper unha lanza en favor do protagonista da Lego Película, que esta falta de creatividade. Para min, o sofá de 2 pisos é unha idea de puta madre. Eu teríame mercado, cando vivía cos meus colegas na uni, teríame comprado o sofá de 2 pisos cagando hostias, vamos, eso podería ser unha risa. Aí vendo o final de Perdidos ou vendo o fútbol, bueno, íamolo pasar da hostia. Tirando os pés ao de arriba. Sí. Bueno, non quero pechar este especial sin facer referencia a 2 películas así super rápido. Unha é unha película serie sobre Warhammer que se chama Angels of Death do ano 2021 e é unha peli de animación en blanco e negro e vermello. Entón é un despipote porque son esos ángeles, un pouco son Spirit. esos ángeles de amor. Que? Un pouco Spirit, non? Eso de... Sí, pero ben feito. Spirit, ben feito. Non era difícil, Un pouco para que non parecera que a sangue é petróleo, basicamente. No, é blanco pasa moitas veces no mapa. E detalles, a sangue, pois un cacho dunha nave e tal. Está moi ben feito. De feito, é unha das cousas que sobresale da película. E este grupo de marines do espacio que están facendo frente a unha invasión de Gen Stealers, que son uns bichos do espacio que se introducen na túa sociedade, a boicotean para que veñan outros bichos a comervos. Ese é o resumen, non? Non é que teña un gran argumento de la vida, pero é esa estética en blanco e negro, gris, vermello, que lle dá unha epicidade bárbara. Se sodes fans desta mierda Warhammera, tedes que ver iso. É unha serie que se pode ver en formato peli, o sea, que está toda de tirón, ou capítulo por capítulo. E despois queríamos falar de Reyes contra Santa, unha peli de Amazon Prime na que hai un enfrentamento entre os Reis Magos e Papa Noel, porque Papa Noel ahora é máis popular que os Reis Magos e nadie regala polos Reis Magos. E teñen unha asamblea de seres máxicos nos que veñen todos os seres máxicos do Nadal e está o tipo vasco, que non me acordo como se chama, o lenchero, o cagatío, que é un tipo vestido de tronco xigante, no que o resto de seres máxicos o putean porque lle dan cunha vara para que cague regalos mentre están reunidos, e ves como caen os regalos por debaixo da silla e dejadme en paz, pum, ai, outro regalo. Hai 2 elementos da cultura catalana que non podo entender. Un é ese e outro son os calzots. É plan... Sei que ibas dicir o caganer, non? O Nadal catalán é moi de cagar, é moi de ir ao baño, non? Perdón, hai 3 elementos da cultura catalana que non podo entender. Entre o cagatío e o caganer. Eu teño un caganer de Darth Vader, por certo. Eu que viví 5 anos en Cataluña podo che dicir que os calzots son horribles e que eles, cando fan sopa de cocido, cando fan sopa de cocido, botan unha albóndiga a cocer insípida e gústalles. Home, eso cocido con pelota, catalán, non? A ver, pero os calzots, eu cando os provei, direi que o único que estaba rico era a salsa, pero para tomar unha salsa mollo pan, non mollo unha berza. Normal que seas. Unha berza É normal que seas unha colonia cando ao teu plato principal é un puto puerro mollado en salsa. O sea, eu entendo que che ganen a xente que come tortilla de patacas.
Eu, bueno, teño de certo cariño a comida catalana porque era o que comían zipizape, non? Eu expúxenme as butifarras e o cocido con pelota por ler os tebeos de zipizape, non? Bueno, volvendo ao tema. Nesa asamblea máxica, eu estaba empezando a ver personaxes máxicos e digo, vanse olvidar do apalpador. Pero non, aparece un tipo pelirroxo de 2 metros e dicen, ese é o apalpador que vive aí polas terras de Galicia e apalpa nos nenos. E eu estaba vendo esta mierda en Amazon e dixen, toma, outro ano máis de Prime. Oye, Os lo mereceis, chicos. amigo, gustaríame, ti consideras aquí a corte, señor de Triacastela, de que o apalpador de repente se erga como unha especie de Papá Noel galego, apropiación cultural? Eu vouche contar, é apropiación cultural por un tema. E ora señores do orgullo galego, voume meter con vos. Miña abuela, en paz descanse, falábanos do apalpador. E falábanos do apalpador con medo. Era unha figura como puto Krampus. Era un tipo que che entraba na casa, che papaba a barriga, se estabas ben comido, deixábache unhas castañas e senón levábate como se fora o puto home do saco. O sea, non é o tipo pelirroxo grande que trae regalos. Como? Pero deixabas unhas castañas se xa estabas ben comido. O sea, se non che facían falta. Se che facían falta, levábate comido. Metíache unhas castañas debaixo da almofada. A castaña era premio, non era para manterte. Era porque os nenos teñen que comer. Exacto. Era unha ameaza. E aparte viña... Ou sigues comendo ou te levo. Se os teus pais non tiñan que darse... Lévate. Pois non ser pobre, macho, que tes cada cousa. Que queredes? Convírtete no teu propio xefe. Era o Bastos. Agora entendo por que en o que arde, cando o tipo chega á aldea a casa da nai, o primeiro que lle pregunta a nai é se ten fame. Agora entendo a motivación. O apalpador non che vai a vir o apalpador. O apalpador é o Bastos da posguerra. Eu mantéñome sempre fidelis ás súas majestades de Oriente e de feito penso que son uns personaxes do Nadal ultra infrautilizados porque parecenme eses tres colegas que veñen aí que cruzan o deserto cargados de xoguetes para darllos os nenos, tío. A mí eso me pareceme que ten unha peli pero ou varias. É que eu creo que hai unha peli de animación española, así dos 90. A min quéreme sonar que existe unha peli dos Reis Magos. Eu creo que hai que tipo el príncipe de Egipto, pero de andar por casa. Eu creo que hai que despoxalos un pouco da componente relixiosa, como se fixo con San Nicolás Olsonou nas Papá Noel, e facer pelis así un pouco de aventuras con eles, tío, porque xa vos digo, non? Eses... Joder, que mira, aparte que evidentemente como representan un pouco a diversidade da humanidade, pois aínda tes por unha primeira peli na que se coñezan, non? Un pouco que se leven mal ao principio, se salven a vida e despois sexan colegas. Son a esmorga do Nadal. Sí. Eu aí vexo esa sempre fui moi fan dos Reis Magos, eu creo que son figuras que teñen para facer produtos. Bueno, pois falando dos Reis Magos, que película que non exista nin este en produción lle pediríades vos nunha carta aos Reis Magos? É difícil, como pregunta. Outra de Alien non, por favor. Outra de Gladiator non, por favor. A película de Tiburón... A verdade é que non o pensei, pero vou vos dicir unha cousa. Quero ver Gladiator 2 o guión que non se fixo. Que vos, non sei se o sabedes, senón a xente que nos escoita seguro que non o sabe. Xa existía desde hai anos un guión de Gladiator 2 circulando por aí que non é o Gladiator 2 que finalmente se fixo. E esta peli iba de Máximo que revive porque o deus da guerra está complacido do bo loitador que é e vai pelexando e vai pelexando por todas as guerras da historia, Máximo. Hostia, un God of War.
Si iba a acabar na Segunda Guerra Mundial ou algo así. Eu cando escutei isto por primeira vez dixe, home, pero como van facer esa tolería como segunda parte dun clásico do cine como é Gladiator? E despois de haber Gladiator 2 digo, dame a de Máximo revivido. Dame a de Máximo revivido. Cambiei de opinión. Eu quero ver Na miña cabeza é canon a de Máximo revivido, Imagina este que chega aí, o deus da guerra que chega a Emérita Augusta, chega aí a Mérida, a sacar aí da tumba a Máximo Décimo Meridio. Imaginadevos aí o hispano, pero... pero... Máximo berrando, no, quero tocar trigo. Hostia, imaginadevos o hispano, pero tomando partido polos republicanos na Guerra Civil ou algo así. Joder, está guapo eso, O lado de Lobezno. Unha cousa así. No, é imposible. O tío que se chama o hispano ten que tomar partido polos nacionais, non? A verdade é que tamén valía, ver o hispano franquista e hoxe en día tería un Twitter e chamaríase Señor Hispano e estaría todo o día publicando cousas de calenda negra española e todo mentira. O hispano tercios de Flandes, non? Eu estou entre Dune de Jodorowsky, que hubiera sido a fumada máxima, tío, que bom. ou Alien 3, cando pensaban facer o satélite de madeira no espacio para ter aos presos. Que era a min Alien 3 parece un peliculón, direi no sempre. Por certo, acabas de romper a maldición, non sepas. De que? De falar de Alien. Falar de Alien, De non falar desa saga neste podcast. Bueno, Paco, tú... 2 anos aguantou Paco. Que tolería? Bueno, non sei, hai moitísimas pelis que me gustaría ver. Entón, dicía medio de coña, medio en serio, Indiana Jones 5, sei que é imposible. Pero a verdade é que gustaríame ver moitos imposibles. Imposible non é, xa foi, non? Indiana Jones 5. Xa foi. 6, Indiana Jones 6, perdón. Hai un pero non, gustaríame ver... encantaríame poder ver unha película nova, ainda pensaba antes que estive aí falando cun colega nesa saga, unha película nova de Die Hard. Sei que con Bruce Willis xa non pode ser, por motivos médicos, a verdade que unha putada. Ademais, é unha saga que se despediu moi mal porque a última película, a quinta, é infumable. O sea, xa ten a primeira peli que é espectacular, a segunda que é regular, bueno, que é regular pero digna, a terceira que é espectacular outra vez, a cuarta que é pasable, tirando olvidable, e a quinta que é malísima. E a verdade é que a min gustaríame que tiveran feito a sexta, ademais a idea que está os Willis que tiveran estes problemas de saúde está bastante guapa, porque iba a ser como unha precuela-secuela, porque iba a estar contada como en dúas épocas históricas distintas, iba a ser como sus inicios de policía e despois o que sería a actualidade e tal. E, bueno, a idea podía estar bastante guapa. A mí recordan uns cómics que hai de Die Hard de Ano Cero, que se chama, que como tamén os inicios de John McClane e tal. E, bueno, podía ter estado guai. A verdade é que, como vedes, a punto baixo, porque tampouco é que estea pedindo un puto peliculón, pero é unha saga que eu lle teño moito cariño. Dame moita pena pensar que nunca máis se vai facer unha peli de Die Hard con Bruce Willis. Estou me acordando, vi un reel en Instagram que un tipo editou O Señor dos Anéis metendo, sabedes que Sam hai un momento no que di cuando dé este paso será lo máis lejos que ha estado de la comarca en toda mi vida. Pois un tipo en internet editou O Señor dos Anéis para cada vez que Sam dá un paso volva a decir, y cuando dé este paso será lo máis lejos que he estado de la comarca en mi vida. E din que a peli dura como 14 horas a triloxía inteira. Encántame esos edits estúpidos que fai a xente, tío. Eu vira un hai anos que era Shrek, pero o 300% de velocidade, pero pasa a cámara super lenta e zoom cada vez que se lleve o cu a Shrek. Un concepto maravilloso. Eu había a versión reducida do Señor dos Anéis. Sabedes o mítico test, non como se chama, de se nunha película dúas mulleres falan de algo que non sexa un home, ademais e tal e cual. Bueno, pois fixeron un rollo de vamos a facer o Señor dos Anéis, pero co único diálogo de dúas mulleres que hai en toda a película. Entón dura 5 segundos dos Anéis, aparece a nena no abismo de Helm que lle están poñendo unha manta e a nena di a chica que lle está poñendo Where's mama? E a chica falle
E acaba a película Directed by Peter Jackson. Ostra, E eu dixen, joder, pois igual que existe a versión extendida, existe a versión reducida. Bueno, creo que con esto podemos acabar o episodio con un desexo que é as vosas cartas como espectadores e ouvintes para o señor apalpador / Reis Magos / Papá Noel da Caixa Negra do Nostromo e que temas queredes que tratemos para o ano que ven, que visitantes queredes que veñan pola Caixa Negra do Nostromo, queredes que pechemos o programa para sempre, lle prendamos lume a pero visitantes factibles, Non é esa opción. visitantes factibles, non nos decir Martin Scorsese agora ou algo así. Sí, a ver, estamos en conversas con Keanu Reeves, pero non está moi claro que poida vir. Visitantes factibles, claro. Bueno, conversas con alguén. Joder, perdón, é que agora estou pensando, a raíz desto que estábamos falando, era un programa bo, mellor, temos que pensalo para o ano que ven, facer as mellores pelis que nunca se fixeron. Pero en plan, proxectos que existiron, non? Como o Dune de Jodorowsky, o Gladiator 2 Tolería, o eu que sei, a do payaso de Auschwitz de Jerry Lewis, este tipo de pelis. Eu teño, falando de Indiana Jones, teño por algunha parte os guións das pelis que non se fixeron, da cuarta que iba a ser a cuarta, da quinta que iba a ser a quinta, etc. Algo se pode comentar. Bueno, pois, dito isto, esperamos as vosas cartas nos comentarios, que empecen con queridos tres Reis Magos da Nostromo. Eu pídome ser Melchor. Bueno, pois eu vou ser Baltasar. Claro, bueno, menos mal, porque eu non que vamos a acabar no Blackface, de aquí ao Blackface hai un nada, cuidado, que xa era o que nos faltaba aquí xa. Almeida pintado de negro, por en 2025, favor, negros no cine, non? Xa que como fixemos gordos no cine, bueno, Blackface no cine, non? Cuidado, especial da Caixa. Cuidado, un temazo. Desexarlle a esta xente un bo ano, non? Sí, moi feliz ano, moi boas festas, que o paséis moi ben. E moitas gracias por estar canda nós este ano. E dicir que este ano que entra fanse 25 anos de Futurama. 25 anos en realidad, creo que se fixeron 25 anos agora, Bueno, da igual. No é unha gran serie. Estrenouse en Ano Novo, co programa de Fry queda congelado. Así que nada. De feito, é verdad, o día 1 de xaneiro do 25 farase un cuarto de século que Fry está nunha cámara de congelación. Esperemos que os 2.975 anos que lle quedan aí metidos os pase ben e calentito. Bueno, calentito non. Calentito difícilmente, pero... Bueno, un saúdo a todos. Bo Nadal. Hasta o ano que ven.